A mediado dos anos 70, Melide vivía entre a tradición rural e unha sociedade que comezaba a abrir portas tras décadas de silencio cultural. A mocidade, en plena transición, buscaba novos espacios de expresión. Nese clima, nacía un fenómeno que, sen ningún tipo de industria nin publicidade, marcaría na comarca as primeiras bandas de rock melidás. Los Fenquis naceron en Melide a comezos dos anos 70 como un grupo xuvenil formado por David Mejuto González, Manolo de Charrancas, Chago e Fernando da Caterneira. Inspirados polo entusiasmo musical da época e o espírito das bandas emerxentes, convertéronse nun dos primeiros conxuntos locais en experimentar coa música moderna. Aínda que contaban con medios limitados e pouca formación instrumental, Los Fenquis representaron o inicio dunha xeración que abriu o camiño para grupos posteriores como Brétema, servindo de semente para o movemento musical melidense que xurdiría nas décadas seguintes. Brétema xorde arredor do 76 ao 77, como unha explosión de ilusión, unha aventura xuvenil feita con madeira, cables e atrevemento. Non había cartos, non había medios, pero había unha necesidade fonda de facer ruido, de subirse a un palco e dicirlle ao mundo que Melide tamén tiña rock. Os membros lembran aqueles comezos. Instrumentos tuneados a man, baterías improvisadas poñendo pandeiretas como Charles e ensaios infinitos que deixaban os dedos sangrantes. O electrizante debut chegou nas festas do Carmen de 1977. Chalecos de pana, camisas brancas e lacitos, feitos a medida por Enrique O Xastre. Nun escenario ateigado, onde ante a lona do palco se rachaba polas beiras do abarrote de xente, por uns intres o medo e a gloria conviviron, e o rock and roll soou en Melide como nunca antes. A banda fichou unha axencia de espectáculos. A partir de aí, Melide fíxose pequena, tocando entre 80 e 100 galas ao ano. Festas de vilas, salas de baile, quilómetros e máis quilómetros. O blues do autobús convertiuse na súa realidade antes de que Miguel Ríos lle dera nome á canción.